Por segundo ano consecutivo a Mancomunidade Barbanza-Arousa leva a fitur o vídeo do Camiño de Santiago Orixe, unha vez conseguida a súa oficialización por parte da Igrexa. Dase a circunstancia que xunto coa ruta de Mar de Arousa e Ulla son as únicas nas que se pode obter a Compostela, na primeira por terra e na segunda por vía marítima. Este ano damos un paso máis adiante sobre este Camiño de Santiago pola reciente oficialización do mismo. Entón, o que vamos a presentar vai ser o percorrido do Camiño de Santiago e tamén convidar a todo o mundo a realizalo e a obter a Compostela, porque xa que recentemente foi oficializado pola Igrexa, isto no que nos converte é nun destino no que a Compostela se pode obter tanto por terra como por mar. Entonces, bueno, é algo moi positivo para o territorio e algo identificativo tamén do destino. Sempre temos, é como se acompañáramos a barca de Pedro Apóstolo deixando a man dereita mentre ele surca as augas da ría de Arousa. Nós imos polo territorio terrestre, igrexas, natureza, praias, presenza megalítica importante, histórica, os nosos devanceiros no eido da cultura, Castelao, Manuel Antonio, Valle Inclán na Pobra, etcétera, etcétera. Quer dicir que hai unha gama de recursos, bueno, por non falar tamén dos gastronómicos, que hai que repoñer forzas, e nesa reposición de forzas vai xogar un papel fundamental toda a gastronomía da nosa bisbarra, moi cercana, moi baseada nese mar que temos ao noso carón e do que vive moitísima da nosa xente.